a mandíbula inferior dos vertebrados e que nos axuda a mastigar. A súa orixe está no antigo grego masitikó, que significaba literalmente mastigar. Se collemos unha imaxe do noso corpo, o maseter sería este. En outros idiomas, como catalán, castelán, francés, portugués, inglés ou éuscaro, a palabra é a mesma, só varía en casos como o inglés, onde debemos engadir dous s's. Non existen nin sinónimos, nin antónimos, nin frases feitas con este músculo. En canto ás curiosidades, é un músculo que nos axuda a emitir a voz e que podemos facer voces de ata 3000 hercios de intensidade. É máis, temos a capacidade de romper o maseter dun só berro.